Por que a cidade de Lugo toma este paso? Porque Lugo non pode ser pioneiro en isto como outras moitas cousas. Claro, como a semana pasada, como... Fai cousa de 2 meses xa que se aprobou o tema, pero bueno, un pouco de paciencia, non? Unha cousa, dalle un like. Aínda que non saibas nada de que vai o reel, dalle un like e síguenos. Vale, bella. Presentastes un plan de vivenda no Concello de Lugo. Quería que me explicases un pouco como chegastes á conclusión de que había que leválo a cabo. Somos conscientes de que en Lugo hai unha dificultad de acceso á vivenda. Isto afecta sobre todo aos mozos e as mozas. Hai moitas vivendas baleiras pola cidade e hai moita dificultade para acceso ao lugar por parte de moita xente. Aquí dixemos ser parte da solución e por eso presentamos este plan municipal de vivenda. Máis de 10.000 vivendas baleiras aquí na cidade, non? Entendo que o plan de vivenda, o obxectivo é mobilizar, polo menos parte dese parque de vivenda que podíamos falar que está inactivo, non? Vamos a dar garantías para que, primeiro, os titulares de vivendas que teñen dúdas, teñen medo a non cobrar ou que se lles devolvan unhas condicións de conservación malas, pois aí entra o Concello e lles vai a dar esas garantías, de que van a cobrar rigurosamente o alugueiro, e por outra parte, ademais, vaise lles bonificar o 95% do IVA, que é un estímulo a maiores, penalizar tamén pois todos aqueles propietarios que teñan máis de 4 pisos baleiros de forma permanente e por parte das persoas que queiran alquilar van a facelo por debaixo do precio do mercado. Por que a cidade de Lugo toma este paso e outras, incluso declarouse como na Coruña unha zona de mercado tensionado? Por que non se toman estas decisións, sabendo tamén gobernos que podían ser de esquerda que igual tenden máis a tomar este tipo de decisións? Porque Lugo non pode ser pioneiro en isto como outras moitas cousas. Pois si temos certo conocimiento das necesidades da cidade, compromiso cos veciños, escuitamos aos veciños, sabemos que é un tema que preocupa profundamente, poñamos a traballar con este resultado e estamos moi ilusionados.